A Asociación Galega de Axuda aos Enfermos de Alzheimer comezou na Illa de Arousa o seu particular Camiño de Santiago. Partindo cada día dunha vila, os usuarios do centro e o personal farán un tramo do camiño. Dende a illa, este luns, un pequeno grupo de usuarios subiuse a un galeón para facer un traxecto polo mar de Arousa. É unha interacción con outra xente que tamén fai o camiño, con outras asociacións. Estamos aquí agora ca Asociación Abata, que é de autismo. Isto é importante tamén que nos unamos para facer proxectos. Dende a Gadea, ven nestas actividades no exterior unha oportunidade para poder normalizar a enfermidade. Para nós, poder sacar as persoas das terapias e darlle esta normalidade, isto é importante, non? Os problemas cognitivos hai que darlle máis normalidade, porque hoxe en día os diagnósticos son, cada vez adiántase máis no diagnóstico, polo tanto, vai haber xente diagnosticada que ainda pode facer vida normal. Polo tanto, darlle esta vida social, sobre todo que é un dos pilares importantes da prevención, que sempre o digo, pois estos agora entre eles se coñecen e son amigos, porque están formando un grupo, polo tanto estas actividades fortalece máis esa amistade que teñen entre eles. Nesta primeira xornada, a Gadea contou co apoio do Concello da Illa de Arousa. Dende o goberno local destacan a oportunidade que supón para os usuarios poder realizar estas actividades. Bueno, para nós supón que dan a coñecer tanto o Camiño de Santiago por mar como tamén os diferentes municipios, entre eles o Concello da Illa de Arousa. Queremos agradecer dende o Concello tamén esta iniciativa, que contasen con nós para iniciala e que darlle un apoio, unha nova alternativa a este tipo de xente que ten Alzheimer. A viaxe continuará mañá dende Catoira para chegar finalmente a vindeira semana a Santiago. Na capital de Galicia, os usuarios e os seus familiares serán recibidos cun acto de benvida.